Continuamos en este Viga Debate hablando sobre el precio de la energía. Hemos tratado de diferentes puntos, pero también hay que tratar el punto de soluciones, ¿no? O buscarse la vida. Y en ese punto entran en juego pues, las energías renovables y las alternativas de consumo, que aquí Kiko yo creo que nos puede explicar, porque si antes decíamos que la hora de la factura muchas veces no teníamos mucha idea de cómo interpretarla, yo creo que también hay mucha gente que desconoce ese mundo de, pues, por ejemplo, los paneles fotovoltaicos, ¿qué me supone a mí instalarlos? Entonces, ¿qué nos puedes comentar al respecto, Kiko? ¿Qué le puedes decir a la gente que tiene muy poquita idea de esto? ¿Qué supondría a lo mejor para sus facturas apostar por este tipo de sistemas novedosos? Bueno, novedosos tampoco, que ya lleváis muchos años, por ejemplo, en vuestro caso, trabajando, pero que ahora están en auge, digamos. Pues a nivel técnico ha habido mucha evolución. Antes un panel daba igual 160 vatios, 170, ahora estamos instalando paneles de 500 vatios, de 600, de 700. Y cuando un cliente solicita un estudio, pues nos plantea sus consumos y en función de sus consumos hacemos una generación con la fotovoltaica y más o menos intentamos hacer un sistema que no tenga demasiados excedentes, porque respecto a las compañías eléctricas y toda la mafia que está montada en esto, ahora mismo la compañía eléctrica si te paga 5 o te paga 7, no es que te pague, es que sobre tu consumo energético, solamente sobre tus consumos, no sobre tus fijos, te negocia mes a mes. Todo el excedente que tengas que no estén en esa negociación, se quedan con ella y no te la pagan. Es decir, que si yo genero 500 y yo he gastado de la calle solo 100, con 100 me pagan esos y después eso se quedan con ellos. Y en muchos países europeos la negociación no es mensual, es decir, si yo en julio, agosto y septiembre genero mucha electricidad, yo tengo opción a generarla en invierno, que es cuando menos genero. Entonces ahí está muy mal. Y después, volviendo a nivel técnico, una instalación habitual en potencia de paneles, pueden ser 6 paneles, 10 paneles, potencias de 3 kilovatios a 5 kilovatios, lleva un inversor y a veces ponen baterías o no. Y en cuanto a lo que el cliente se puede economizar a nivel de consumo eléctrico, no de fijo, porque el fijo es un fijo y de momento no se negocia, pues podemos estar hablando del orden del 50 al 80%. ¿De ahorro? Sí. Y de amortización, después de subvenciones, que hay unas subvenciones, normalmente las antepenúltimas te daban hasta el 50%, y ahora te están dando 600 euros por cada kilovatio, lo cual viene a suponer igual el 40% de la instalación. Podemos hablar de una amortización a 5 años. Y no tenemos claro la desgravación en fiscal, sí, que seguramente ya esté, porque lo que comentaba antes, me lo dijo un compañero de Valencia, que allí sus argumentos de venta, uno de ellos era la desgravación fiscal del IRPF de hasta un 40 o un 50, con un máximo de 5.000, lo cual es un buen argumento de venta y de justificación de inversión, evidentemente. Y entonces, si conseguimos esa información, pues también sería otro argumento de venta. Sí. Ahora mismo yo pienso que es el momento de hacer instalaciones fotovoltaicas. ¿Y esto vale para casa solo o también pisos pueden poner? Los pisos dependen de las comunidades de vecinos. Antes habría que hacer una votación, tocar el tejado de la comunidad era más complejo porque hacía falta a veces mayoría absoluta. Ahora se ha cambiado la normativa, yo creo que con un 30% es viable hacer edificios. Es bastante más complejo. Para vosotros también, ¿no?, la instalación. Para nosotros no, porque subes al tejado y puedes hacer la instalación y técnicamente nos da igual. Lo malo es para la comunidad. Y ahora hay, en la última feria que estuve, no me acuerdo si fue en Madrid o en Múnich, hay una tecnología que lo hace que varios usuarios de fotovoltaica, varios generadores, se pueden poner de acuerdo a través de la nube y pueden generar un sistema de gestión con la compañía eléctrica. En España todavía no está legislado, se plantea que se consiga en muy poco tiempo, y hay incluso allá algún municipio en España que tiene ese planteamiento. El concello instaló paneles, la empresa X instaló paneles, los ciudadanos instalaron paneles, todo eso se gestiona en la nube y a la compañía eléctrica se le hace como un stop y dice, bueno, nos gestionamos aquí, sí, y si necesitamos te podemos negociar el paquete de energía que entra de aquí. Y yo supongo que eso será el planteamiento a medio plazo. ¿Y hay mucha burocracia para instalar todo un panel fotovoltaico? Cada vez menos, pero bueno, hay algún cuello de botella en las compañías eléctricas. Es decir, me pasó un caso hace unos días, tú haces una fotovoltaica, presentas el certificado en industria, presentas otra documentación, una página web de la Xunta donde das de alta la instalación, y entonces la compañía eléctrica gallega, que es Naturgy, si no me equivoco, o como se llamaba antes, Fenosa, sí,
pues te manda un técnico. Entonces ese técnico nos dice, es que no puedo dar de alta la instalación porque en mi listado no consta el inversor que habéis puesto como homologado en España. Y digo, bueno, ¿y cuál es el siguiente paso? Pues no lo sé. Entonces te damos un teléfono, llamas a Naturgy, aquí no es, aquí tampoco, y te pueden liar 2 o 3 meses tranquilamente. Bueno, no lo estás poniendo tentador, ¿eh? No, tentador no, es decir, al final se consigue, en determinados casos igual lleva 2 meses más. Vale, vale. Entonces la compensación esa se la quedan ellos 2 meses más. Pero es la mejor solución que hay ahora mismo. Es decir, si puedes no consumas, consume lo mínimo, gasta bastante en aislamiento, iluminación LED, no trabajes con calefacciones eléctricas, que es muy habitual aquí. Primero no gastes y después el consumo, si te lo da el sol, cógelo. Y después ya, pues la compañía eléctrica. Y lo último que se me olvidaba, estamos instalando unos sistemas que tú pones los paneles, te generan lo que te den, tienes una batería que bajó mucho, consumes ya de noche y tienes la posibilidad, yo aconsejo esto en un plazo igual mínimo de 1 año o de 2, que tú veas en tu aplicación del móvil o en la aplicación de la web cómo son tus consumos, y si se va la luz, tú puedes funcionar sin la calle ya. Estos equipos ya te permiten eso, un sistema que algunos le llaman full backup. Y aparte tienen la entrada de otra toma de energía, un generador diésel o algo. En muchas casas individuales se pueden plantear eso. Yo pongo una fotovoltaica con 10 kilovatios de baterías o 15 o 20, analizo cómo va y en un momento que vea que puedo, me liberalizo completamente a la calle, que va a ser la siguiente línea de trabajo. Sí. Quería preguntarlle a Sol se cando a xente acude ao Instituto Galego de Consumo, sobre todo xente que ten, pois, como decía, casas, ao mellor máis no rural, se vos lle recomendades incluso isto, que aposten por enerxías renovables, por alternativas de autoconsumo. No dudes. Bueno, eu pregunto, a ver, non sei. Sí, bueno, a ver, nos lóxicamente non podemos entrar dentro digamos, da singularidade de cada un. Lóxicamente, a aposta polas enerxías renovables é xenérica, logo a partir de aí, bueno, pues como hai diferentes empresas, lóxicamente, eu creo que vamos ir cara a eso. De feito, estaba escoitando o compañeiro e cada vez máis os edificios se van a medir pola eficiencia enerxética e, polo tanto, o autoconsumo sí que se vai a incorporar xa como unha medida que ten que estar. Falábamos de que cambios, cada onde temos que ir e, por suposto, pues, hai que reformar o mercado do que estamos falando ao principio, hai que impulsar todas estas medidas de autoconsumo, de intentar, lóxicamente, ser máis sostibles desde o punto de vista da utilización, pero nós, dende o Instituto, a verdade é que cando a xente ven xa con un problema moi concreto e cun enfado moi concreto. É verdade que no ámbito do autoconsumo, en da que son os nosos compañeros de industria os que revisan esos expedientes, porque son os que máis coñecen en profundidade todos eses elementos técnicos dos que falaba pois o poñente compañeiro, pero, bueno, sí que é verdade que tamén o usuario ten que ter ese coñecemento do que falábamos para, bueno, pues para revisar que pues esas compensacións que ten que facer as distintas empresas da comercializadora e distribuidora que este correctamente realizadas. Xa digo, esos expedientes nos os trasladamos aos compañeiros de industria que son enxeneiros e que bueno, saben testar a corrección desa compensación co autoconsumo. Pero máis aló deso, pois nos o que lóxicamente trasladamos a necesidade de ir cara a un consumo sostible e, evidentemente, os sistemas de autoconsumo teñen que estar aí aportando esa eficiencia enerxética tanto ás casas unifamiliares como os edificios de vivendas. Teñen que estar, por suposto que sí. A ver, xa falamos a ver que tía de solucións que decías ti a curto prazo. Vou repasar un pouco titulares, non? Que se di así de prensa, por exemplo, hai na oposición e tamén, por exemplo, moitos colectivos se pide baixar o IVA da electricidade e do gas, como unha das posibles solucións. O goberno que falaba de limitar o prezo da electricidade no mercado maiorista a un máximo de 180 euros, ahora di que non, que eso non está en riba da mesa. Veremos que pasa nese famoso Consello Europeo. Incluso que o goberno creo que tivo a ministra unha reunión coas principais compañías eléctricas que lle pediu un esforzo, non? A cambio de non incluir novos impostos.
cal sería para ti un pouco a solución, sobre todo para a xente que escoita, porque tampouco sabe que marxe de maniobra teñen os gobernos, si de verdade poden facer cousas ou, como moitas veces aí, dependemos de Europa. Ben, eu penso que hai que tomar unhas medidas urxentes xa, porque o que se está producindo é o aumento da pobreza enerxética. Antes desta crise, estos son datos oficiais do Ministerio de Transición Ecolóxica, en Galiza había 350.000 persoas en situación de pobreza enerxética. Iso quere dicir 350.000 persoas que teñen as súas casas frías no inverno, que eu un día escoitei que a verdade conmoveume, unha muller que dicía, unha señora maior que dicía que non acendía o radio coa compañía que lle fai a tanta xente. Non, é un caso extremo. É un caso extremo, pero xente que pasa frío, se hai uns meses eran 350.000 persoas, agora ten que haber bastantes máis, sobre unha poboación de 2.700.000 persoas. Entón, necesitamos medidas urxentes. Unha, eu penso que a esencial é a suspensión do mercado marginalista. Agora, eso depende de Europa. Claro, é que te iba a preguntar. E a Comisión de Europa, hai que dicir, a Comisión Europea, perdón, e a presidenta Ursula von der Leyen son, para dicirlo con claridade, son políticos neoliberais, ou unha política neoliberal. Pero que hai que romper tabús. As crises de 2007-2008 financeira e a crise da Covid serviron para romper tabús. Por exemplo, na política que realizan os bancos centrais, non? De inxección masiva de diñeiro na economía. En algún caso, como do Banco de Inglaterra, de inxección directa de diñeiro dentro do Banco Central no goberno, no Tesouro Público. Agora hai que romper con ese tabú, hai que suspender o mercado marginalista. E para isto a poboación hai que dicilo, en democracia temos dúas armas, o voto e a movilización. Entón, en Europa está habendo unha oposición moi forte, pero é necesario. Outras medidas que se deben tomar, e iso sí que pode facer o goberno español, control público dos prezos, limitación dos prezos. No ano pasado, nesta crise enerxética tan brutal, os beneficios das tres eléctricas das que falaba antes incrementaronse nun 31%. E van repartir 5.000 millóns de euros en dividendos. Hai que controlar os prezos. Eu penso que hai que establecer un imposto extraordinario ás eléctricas sobre os beneficios do ano 2021 e deste 2022. Para que? Eses beneficios dirixilos, a axudas directas ás familias de rentas máis baixas, eso é esencial, transformar eses dividendos extraordinarios en axudas ás familias, pero despois, para traballar a medio e longo prazo na dirección que eu dicía, un programa público de eficiencia enerxética, hai que avanzar moi rápido, e un programa público de autoproducción e autoconsumo. Eu penso, ademais, que como a enerxía se vai convertir nun ben cada vez máis escaso, porque eu vía onte, preparando este debate, vía unha escena de Xigante de James Dean, ou unha escena tamén de Pozos de Ambición, a ver se vos ven a imaxe a cabeza, faise así no chan de Texas e sae un surtidor de petróleo. Ese petróleo lixeiro a moi baixa profundidade tiña uns rendementos enerxéticos de 1 a 100. Xa non hai petróleo dese porque xa o consumimos. Imos a unha situación en que temos que consumir menos enerxía. Entón necesitamos prezos progresivos sobre o consumo. Iso que quere dicir? Un consumo mínimo a un prezo reducido e os consumos excesivos a prezos máis altos. Porque estamos nunha situación, en certo sentido, de guerra. Hai guerra en Ucraína, pero hai unha guerra económica, hai unha transformación pendente. Necesitamos medidas radicais propias dunha guerra. E a longo prazo eu volvo a que necesitamos empresas públicas de enerxía como hai en case toda Europa. Pero a curto prazo hai que tomar xa medidas. Non sei que coincides con este tipo de medidas, Kiko, algo que crees que máis a maiores se podrían implementar? Las veo, o sea, opino exactamente igual que él, las veo un pouco utópicas. Sí, porque la empresa pública... Según mi opinión, mi modesta opinión, sí, claro. El político lo pone el capital, entonces es muy complejo que el político diga al capital quieto, porque se lo comen. Duda menos hay que un caramelo. Sí. Y entonces igual intentaría ser un poco más modesto en
en la gestión intentaría la subasta que se acabe, porque es escándalo. Lo que pasa que yo no sé cómo es posible que pasen estas cosas y nadie haga nada. Pero bueno, llevo 58 años en este país y somos como ovejas, o sea, es igual lo que nos hagan y lo que nos den, que al final no pasa nada. Hombre, ahora está habiendo movimientos. Sí, ya ves qué movimientos. Podo facer un pequeno comentario? Sí. En relación co que dis de que é utópico, estou de acordo. Sí, Estou de acordo. pero Pero a humanidade avanza cando consegue que o que era utópico hai 50 ou 75 anos se faga realidade. Estamos, por exemplo, asistindo a eclosión do movimento en defensa dos dereitos das mulleres, non? Agora, vayamos a 100 anos antes e digamos que unha muller pode ir a unha facultade de medicina e converterse en forense. Seríamos tildados de prácticamente de tolos, tolas. E hoxe hai unha maioría de mulleres na sanidade e educación. Hai que pensar cos ollos de dentro de 50 anos. Entón, eu estou de acordo que hoxe é utópico, pero datos, para que a xente os teña. Isto é datos dun informe da OCDE. Das 50 maiores compañías de produción de electricidade no mundo, 33 teñen participación pública. Fixadvos, das 50, 33 teñen participación pública. Na inmensa maioría, do 100%. É dicir, son totalmente públicas. Datos da OCDE. As compañías públicas controlan máis do 70% da produción de petróleo e gas no mundo e o 60% das minas de carbón. E datos agora da Unión Europea, porque é o marco político-económico no que nos movemos. Case o 60% da produción de enerxía está baixo control público. Portugal, o Estado español e o Reino Unido somos excepcións. Estamos aí, abaixo de todo, prácticamente non temos nada. Por lo tanto, o mínimo que temos que aspirar é a igualarnos á media europea, porque neses países non é utópico. E a xente ten que sabelo, e a xente ten que exixilo, que é como se conseguen os avances sociais. Sol, non sei se queres aportar algún tipo de solución que crees que se podería adoptar. Por exemplo, comentabas antes o do bono social térmico que anunciou o presidente da Xunta que se iba a ampliar. Sí, lógicamente, a ver, son medidas urxentes ante unha situación que nos estamos atopando, pois que dicíamos os compañeiros, xa non só as persoas que están en maior situación de vulnerabilidade, e que calquer pensionista cos prezos que estamos vendo do ámbito enerxético, pois é que está efectivamente chegando a uns niveis que nunca tiveramos visto. Por lo tanto, hai que reforzar todas esas axudas que se poñen en marcha. Neste caso, sí, efectivamente, se está reforzando todo o bono técnico desde o ámbito autonómico. Xa existía axuda, pero se está reforzando con 100 euros máis para chegar a eses precios e que a xente non note estas subidas e que, por suposto, pues, que non teñamos situacións como as que acabamos de relatar, de non acceder a unha radio ou, cando menos, non un radiador por parte das familias. Isto ten que acabarse, é dicir, hai que tomar medidas urxentes, a longo plazo, pois xa asinalamos, o mercado está claro que non funciona dunha maneira correcta, o estamos vivindo e o están sufrindo os que non o teñen que sufrir, que son as persoas consumidoras. Lóxicamente, hai que apostar polas enerxías renovables dunha maneira sustentable e logo, por suposto, hai que atender o día a día das persoas. Non podemos, levamos un ano, nos estamos experimentando subidas de reclamacións e de consultas a un 50 e un 75% en relación ao ámbito enerxético, ao ámbito da factura da luz. Estamos colapsados nos centros de consumo. Por qué? Porque realmente neste último ano, neste ano 2021, desde xaneiro do ano 2021 ata a actualidade, a pesar de que houve unha reforma en maio, pois a xente tivo problemas constantes, tanto de subidas, de estimacións, de non funcionamento do que é os seus contadores, de ausencia de facturación, de facturas elevadas. É dicir, a problemática está enriba da mesa, a maiores do que é o incorrecto funcionamento do mercado regulado. Logo se poden facer cousas
que deberían de estar perfectamente tasadas e reguladas para protexer as persoas consumidoras, como é toda esa política de comercialización agresiva, de falta de información ao consumidor. Estamos moi desprotegidos en canto a esas comercializacións agresivas. Non identificamos nin quen é a empresa que nos está a vender unha cousa, nin en que mercado non lo está vendendo. E deso, pues, a situación que dicíamos antes de que ao final temos que ser expertos e non debe de ser. Por lo tanto, ten que haber unha normativa que ampare un mercado que funcione correctamente, no que teñan un papel as enerxías renovables e, por suposto, donde se dé protagonismo á persoa consumidora e que esa persoa consumidora este protegido polos mecanismos que establecen os poderes públicos. E sí se pode facer, lóxicamente. O que pasa é que, bueno, pues hai que traballar e hai que poñelo en marcha. Agardamos que así sexa, porque a xente o está pedindo. No, quería facer unha pregunta máis, porque repasando o guión olvidéme de unha cuestión importante que moita xente pregunta, a diferencia entre a lectura estimada e a lectura real, que se encontra moita xente coas facturas. Dice, non, isto é a lectura estimada. E logo incluso a veces din, cando ti vas a reclamar, que se te aplican a real incluso subiría máis o prezo. Isto pode ser así? O sea, tamén é importante agora de reclamar? Bueno, creo que temos que ter varias cousas claras. Primeiro, non se poden facer lecturas estimadas, ao menos no mercado regulado. Non están permitidas o que son as lecturas estimadas, e nós, cando atopamos unha lectura estimada, sancionamos a esa empresa. Tamén teñen obligación de facturarnos mes a mes. Calquera que teña un problema de non facturación, de non recibir a factura, ou que a factura este estimado, que non este correcta, eu invito a reclamar. Eu creo que a xente xa o está facendo, porque estamos notando, xa vos digo que hai un incremento de reclamacións. En Vigo, dende maio do ano pasado, volvo a trasladar, hai máis de 500 reclamacións, solo no que é a oficina de Vigo. Por lo tanto, aí vedes a magnitude do problema que están a vivir todas as persoas que nos están vendo e que teñen algún tipo de problema. A diferencia entre estimada e a real, pois o nome o di. Nun é o teu contador, normalmente xa intelixente, que se estableron implantando en todos os domicilios. Tes un contador que xa debería de estar instalado, digamos, incorporado ao sistema de lectura xa digital, e fai unha lectura real do que tú consumes. Non hai máis. A estimada, pois, como o seu nome indica, é unha valoración que fai a empresa cando por calquer motivo non pode ter a lectura real, sexa porque hai un contador que se estropea, sexa porque antes solía acontecer, porque había que deixar a nota da lectura cando o contador non era intelixente, había que apuntar o número do contador para que eles puderan calcular cal era o consumo, pero a día de hoxe cada vez son menos ese tipo de contadores que quedan. Por lo tanto, creo que hai cada vez menos razóns para que haya lecturas estimadas. E se as hai, é porque hai outro tipo de problemática, como vos dicía que aconteceu en xuño do ano pasado, onde cambiaron o que eran os tramos, nos puxeron estes tramos de facturación que ao final, pois, como isto subiu tanto, pois dá igual. De feito, pode suceder que ao mediodía pois sexa o precio máis barato que pola noite, porque isto xa non ten ningún sentido. É dicir, eso dos tramos xa o deixamos de contar, porque xa non afecta, e o que hai que mirar é o precio da luz por hora, pero realmente o que dicíamos, o sea, non pode haber unha lectura estimada nas túas facturas, non pode, digamos, demorarse a facturación máis alá do mes a mes. Isto, sobre todo, no ámbito da tarifa regulada. No ámbito do mercado libre, bueno, hai matizacións, pero ainda así nos animamos a toda a xente a reclamar se non está a recibir esas facturas ou se as está a recibir estimadas. No caso de que reciba importes altos, pois hai que velo, porque en moitos casos, pois é o que comezábamos a falar, é porque o precio da luz está moi caro e esa factura alta que recibiu precisamente ven do precio do kilovatio hora, que está moi alto. Pero, en calquera caso, ante calquera dúbida, nos estamos a súa disposición. Hai un teléfono gratuito que, se me permitides, claro, que a xente pois nos chame e se quede sin ninguna dúbida, porque para eso estamos aquí. O 923 11 23 é un teléfono gratuito o que a xente pode chamar e contar o seu caso particular, e o que suelen facer cando veñen ás nosas oficinas, porque sí que é verdade que
que dunha persona a outra pois as circunstancias varían e as situacións tamén. Quédanos un minuto para cada un. A ver, Kiko, que te venga apuntando cousas. Te quería hacer una consulta ou unha puntualización, Falaela todo. Sí, bueno, que saber ti moito tamén. si es viable la consulta. Vale, pero breve, ten que ser Vale, breve tanto a consulta como a resposta. Yo quería hacer un ejemplo de esto, pero a nivel individual. Tú imagínate que yo soy un cliente que no me han facturado en 2 o 3 meses, y entonces me quejo a un departamento que me pone la Xunta, que está un poco saturado, vale, demuestro que no me han pagado, ¿qué le hacen a la compañía eléctrica? ¿Le dicen, qué malo es usted? ¿O cómo es? ¿Hay alguna sanción? Sí, vos contesto moi rápido. Cando chega aquí unha reclamación, primeiro que facemos é unha mediación. Trasladamos esa reclamación á empresa para que nos diga que está acontecendo e por que non se facturou a esa persoa. E ao mesmo tempo, para que lle dé unha solución inmediata. Ás veces xa na fase de mediación, de feito nos está acontecendo, logo vos conto un pouco máis, que xa se dá unha solución e, polo tanto, queda aí. Ao principio non se estaba dando unha solución. Nos estaban dicindo que era un problema informático, que por eso non podían ler dunha maneira concreta ou por eso non chegaba a factura, pero a pesar deso, pois, cando a resposta que nos dá nesa mediación a empresa non consideramos que é axeitada, o instituto abre un expediente sancionador si atopa que pode haber algunha conducta fraudulenta, que neste caso entendamos que, como non está facturando mes a mes, hai unha falta de calidade na prestación do servicio e, polo tanto, nos abrimos un expediente sancionador. A legislación galega no ámbito do consumo establece unha serie de sancións que basicamente están en torno, unha falta grave deste tipo, en torno aos 7.500, 10.000 euros. Sí, Sol, teño que interrumpirte porque es que nos tenemos que despedir, pero 30 segundos, Xavier, para rematar. Sí, a ver, Sol, que representa a administración do Partido Popular, o que nos está, de alguna maneira, propoñendo medidas de moi curto alcance, que en casos individuais son útiles, pero que non van solucionar o problema de que se están trasladando salarios e pensións a dividendos das eléctricas. E non somos nós os responsables de comprender as facturas e de elixir a mellor tarifa. Hai que tomar medidas serias. E as medidas serias son, primeiro, suspensión do mercado marxinalista. Segundo, imposto extraordinario sobre os beneficios das eléctricas. E dirixir ese imposto ás persoas e ás familias de rendas máis baixas. Iso a curto prazo, eso é unha solución. E a medio prazo, constitución dunha empresa pública galega de enerxía que coordine as grandes infraestructuras enerxéticas, térmicas, en Coros, coa rede descentralizada e que se encargue de dicirnos cal é a tarifa que nos interesa a cada grupo familiar e a cada empresa, e non que nos pretendan converter en especialistas en facturas. Claro que probablemente isto ao Partido Popular non lle guste moito, porque o Partido Popular foi non só el, pero xunto co PSOE, os responsáveis da privatización de Endesa, que era unha empresa pública, que é na dirección contraria que necesitamos. Necesitamos iniciativa pública. Esa é a solución. Pois temos que deixalo aquí, e mira, podíamos seguir un pouco máis do debate, pero es que me están tirando xa das orellas porque temos que rematar. Deixei de rematar solo por finalizar. Efectivamente, creo que as solucións, creo que xa estamos todos de acordo, nos puxemos encima da mesa, e simplemente rematando e responder ao compañeiro. Gracias ás indemnizacións, as sancións que estamos poñendo, a día de hoxe na mediación se solventan eses problemas de falta de facturación, indemnizando as persoas con 30,05 por cada mes que non se facturan. Por lo tanto, nese caso concreto que planteábades, sería unha indemnización de 30 euros ao mes. E eu creo que a solución está en dar resposta ás persoas consumidoras, que é o que demandan. Moitísimas grazas. Moitas grazas, Sol. A solución está en reformar radicalmente o modelo de produción, distribución e comercialización da enerxía. Xavier, moitísimas grazas. Kiko, muchas gracias por estar aquí con nosotros. Nos despedimos. La semana que viene más Vigo a Debate. Adiós.